cadro que elegimos para recrear é Catro chicas na ponte que pintou Edvard Munch no 1905. Naceu no 1863 e morreu no 1944. Foi o pai da pintura expresionista que buscaba a expresión dos sentimentos e a angustia do pintor máis que a representación da realidade. As obras máis famosas de Munch son O Guito, a Madonna e a Danza da Vida. Neste cadro, Munch recreou unha tarde de verán en Noruega. As chicas representadas non falan. Non se comunican. Soamente observan en silencio. Non nos gustaría ser as chicas de Munch porque somos moi faladoras.